Bueno, pois esos datos, é dicir, todos os datos contamos con eles, todos os datos están no Ministerio, xe vimos a inaugurar este primeiro tramo, é dicir, en canto a esos outros dous tramos, pois seguimos pendientes e falando, é dicir, con todas as partes. Bueno, é dicir, as opcións que se puxeron encima da mesa son varias e, polo tanto, estamos barallando varias posibilidades en canto a eses dous tramos que faltan a día de hoxe. Está aprobado e, dicir, xustamente con esas alegacións que estamos recibindo, pois estamos plantexando a posibilidade de darle algunha solución distinta. Afortunadamente temos un polígono industrial do Campiño, da Reigosa, hai unha previsión de ampliación do Campiño hacia o sur, estamos a falar de 1 millón de metros cuadrados, hai unha necesidade de conexión co polígono de Barro e de conexión con Redondela, Vigo e Portugal, non? Por lo tanto, eu quero manifestar o meu desexo como alcalde de que esta circunvalación hai que rematala e resolver un problema que temos detectado hai 25 anos e que tarde ou cedo terase que facer e eu vou a reivindicar que se faga, non? Esa vía de alta capacidade que nos vai permitir unir o polígono do Campiño coa autoestrada do Atlántico, que terá que ter a súa continuidade cara ao sur e conectar Vilaboa, onde hoxe remata a 57, con Ponteareas, co Confurco, e dese xeito, con só 27-28 kilómetros, teremos a Pontevedra conectada por autovía, libre de peaxe, con Ourense, coa Meseta, con Portugal e co sur da provincia.